O sector das autoscolas agarda repetir un verán con boas cifras a pesar do incremento da inflación. Por o momento, algunhas manterán as mesmas tarifas a pesar de sufrir o aumento do prezo do combustible. O verán soe é ser a época do ano elixida por moitos para sacar o carné de conducir. Os mozos que recentemente cumpren os 18 anos teñen no período estival máis tempo para formarse neste eido, polo que é habitual que se incremente a matriculación nas autoscolas. Este ano a incerteza tamén está presente no sector polo incremento generalizado da vida. Eu, nos esperamos que sí, non só obviamente hasta que, que vexamos a xente entrar na, na autoescola, pois eh, vai nos costar ver, pero a xente está se queixando, obviamente, que, que a suba de, en, en xeral, isto é algo secundario, non é algo prioritario como comer, non? e a xente, obviamente, pois sí que lle costa máis pagar, sí que lle costa tal, esperemos que siga habendo a xente como outros anos, pero, bueno, as perspectivas tampouco son moi alagüeñas. A situación o resto do ano tampouco está a ser moi positiva, xa que hai menos persoas do habitual apuntadas para sacarse o carné de conducir. De momento, claro, de momento pois pues, está sendo moi tranquilo e eh, bueno, vamos eh, estirando cos cursos que facemos aquí, aquí facemos cursos de CAP, facemos cursos de de carretillo, facemos cursos de puntos e eh, bueno, vamos indo tirando por aí. Obviamente, hai menos xuventú, a xuventú non está disposta, pois pues, está un pouco sendo floxo de momento. Ademais, desta caída do alumnado, as autoescolas viron como no último ano o custo de realizar as prácticas no vehículo incrementouse de maneira notable. Pois, pues, obviamente, non por los datos que temos, a unha... A práctica, pois, pues, subirnos un 20% que é o consumo de combustible, é dicir, o 20% o, o prezo, sabes? Sobre a práctica. De momento, non se práctica, non movemos os prezos da práctica, pero, bueno, tarde ou temprano non nos vai quedar outra. Prezos que, polo momento, seguen paralizados. As prácticas siguen sendo 28 euros, como estaban fai dous anos pero bueno, é que a, a veces estamos aguantando porque sabemos que as dificultades que teñen moitas persoas para, para chegar a, a facelo. Se, se te das conta, nos estamos asustando os nosos márxenes moito máis con esta subida, non, nos non gañamos máis, perdemos moito máis con estas subidas que se están producindo. Que sinala que están a vivir momentos duros no sector realmente sí que son un poquinho complicadas porque a xente xa che xe digo, isto é algo secundario, é necesario, pero realmente é secundario para que para que unha persoa viva. Agora as expectativas están postas no verán, época na que normalmente a mocidade aposta por apuntarse a autoescola para sacarse o carné de conducir.